escrito porque se non olvido me da mitad. Entonces, bueno, bons días a todos e a todas. Un ano máis quero comenzar dando as gracias. Son a vicepresidenta da Asociación Aso Porcel. En nome da asociación quero agradecer á Diputación de Ourense, que está en representación aquí Bernardino, que sempre está colaborando, nos apoia constantemente con os seus problemas. Entonces, levo 3 anos como socia da Aso Porcel e desde eles formando parte da directiva. Durante todo este tempo, desde a asociación, traballamos con un obxectivo claro: recuperar e protexer o porco celta, unha raza que estivo en período de extinción e que hoxe, gracias ao noso esforzo conxunto, está en proceso de recuperación. Os datos así o demostran. Cada ano somos máis gandeiros e máis produtores. Se no ano 2016 contábamos con pouco máis de 100 explotacións, no ano 2024 superamos as 130. Isto é un sinal claro de que imos polo bo camiño e de que o traballo dá resultados. Cando comenzamos esta andaina non tiñamos os datos nin os medios cos que contamos agora, pero hoxe podemos dicir con orgullo que a Aso Porcel é unha asociación consolidada e isto non sería posible sen o traballo do noso presidente Pepe, que non está hoxe aquí, nin sen o apoio fundamental dos nosos veterinarios, como Cruz, que está aquí, e Iván, que realizan unha labor imprescindible na promoción e no control do porco celta. Tamén quero destacar a importancia de iniciativas como esta, que nos permiten dar visibilidade ao noso produto, hoxe aquí, mañá no Carballiño e despois na Coruña, en Viveiro, en outros lugares, achegando o porco celta á xente. Agora vou falar como empresaria e gandeira.